O Partido Socialista de Pontevedra reclama á Xunta que cumpra os seus compromisos coa residencia que a Menceras Pace ten na cidade. Das 32 prazas que ten o centro, só 12 contan actualmente cun concerto co Goberno autonómico. É que a día de hoxe a Menceras Pace está pasando por unha situación económica complicada froito desas prazas que non están cubertas por parte da Administración autonómica e que inicialmente ian ser cubertas. Puentes apuntou que para este tipo de centros a súa viabilidade ven unida ao convenio de prazas coa Xunta e recordou que na inauguración da residencia en setembro do ano pasado o propio presidente autonómico Alfonso Rueda comprometerase a ampliar o concerto inicial de 12 prazas ata as 21. Non pasaron 6 meses, pasou xa un ano, como dicía, desde a apertura desta residencia e o número de prazas que seguen concertadas na residencia da Menceras Pace son as 12 iniciais e nada se sabe desas 9 a maiores que se comprometera a Xunta de Galicia nun prazo inicial de 6 meses para chegar hasta as 21 prazas. Agrava estas dificultades a actualización do convenio colectivo dos traballadores de atención a persoas con discapacidade. Supuxo un incremento do 10% no seu salario base que a Xunta non contemplou no seu concerto. O que a Xunta lle paga ás asociacións, neste caso a Menceras Pace, e por cada persoa que está nunha praza concertada na súa residencia e o custe real desa praza, hai unha diferencia de 300 euros por persoa que está tamén asumindo a asociación. Por tanto, 300 euros por persoa de déficit coas 12 que teñen neste momento concertadas, máis 9 prazas que non están cubertas e que por tanto, están deixando de supoñer un ingreso de fondos para Mencer as Pace. Non? Por iso, os socialistas levarán esta situación ao Pleno Municipal. Pedimos nesta moción exixirlle á Xunta de Galicia en primeiro lugar, que cumpla o seu compromiso de cubrir esas 9 prazas extras e que nos orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 2026 se contemplen dúas cousas. A actualización con carácter urxente do prezo de concertación das prazas nas residencias como esta e, en segundo lugar, que se contemple tamén un incremento de 9 plazas a maiores na residencia da Menceras Pace en Pontevedra para o ano 2026 e, por tanto, cheguemos a cubrir 30 plazas desas 32 que ten a residencia neste momento. A denuncia chegará tamén ao Parlamento galego a través dunha proposición non de lei rexistrada pola deputada socialista Paloma Castro.